Boa xente, somos Alberto e Antía e estamos un día máis ca nosa sección Non se estrese. Seguindo na liña dunha serie de vídeos que estuvemos gravando basados na diversidade, esta semana traemos vos un tema que nos pareceu moi interesante porque como casi todas as cousas que contamos no noso canal está super invisibilizado, que son os faafine. Os faafine son un terceiro xénero que existe en Samoa e teñen un rol diferente das mulleres e dos homens. Como todo o mundo somos malos en geografía, é algo evidente e non pasa nada, somos personas, deixamos vos aquí un mapa de onde queda Samoa, que está nas illas da Polinesia, no continente de Oceanía e a súa capital é Apia. A cultura samoana é unha cultura na que se lle dá moitísima importancia a colectividade e a todo relacionado ca familia, que ali se chaman a Aiga. Pensaredes, por que nos estás falando desto? Porque ten que ver ca faafine. As faafine son persoas que biolóxicamente nacen homes, pero son criadas como mulleres polas súas familias. En Samoa hai unha cultura na que os roles de xénero están moi marcados e son as mulleres as que se encargan das tarefas do fogar e do cuidado. Para que entendades a orixe do concepto, faa equivaldría ao que aquí son os prefixos e significa en forma de, e faafine significa muller, por tanto, a palabra faafine significa en forma de muller. Cabe destacar que xa cando foron os primeiros misioneiros cristianos, na década dos anos 30 do século XIX, xa se constata que había faafines en Samoa, pero foron invisibilizados nos relatos feitos por estas personas. Dentro da cultura samoana hai diferentes xustificacións para a existencia das faafine. Hai algunhas persoas maiores que consideran que hai espíritus faafine dentro de certos nenos que se convirtan en faafines, mentras que outras persoas consideran que é algo que pode ser inducido ou promovido culturalmente. Por exemplo, hai casos de familias nas que non hai nenas e alguén ten que ocupar o rol feminino de cuidado e de facer as tarefas. E nesas familias hai faafines. Tamén chama a atención que este é un grupo moi heteroxéneo, porque hai faafines que consideran que son mulleres, outras que simplemente adoptan elementos de representación feminina, e hai outras faafine que teñen roles máis masculinos. En canto ao número de faafines nun país que ten aproximadamente 196.000 habitantes, cabe destacar que hai entre 2.000 e 3.000 faafines, un número bastante alto, tendo en conta a represión cristiana. No que se refiere a orientación sexual, as faafine non se consideran homosexuales, a pesar de estar maioritariamente con homes, porque temos que recordar que é un terceiro xénero. Tamén hai faafines que están con mulleres, pero bueno, hai moita diversidade. O que sí que teñen prohibido é estar faafine con outra faafine. O dato curioso é que Jaya Saelua, poñemos vos por aquí o nome, porque é un nome un pouco complicado, foi a primeira faafine en ser xogador de fútbol na selección de Samoa. Por que digo xogador de fútbol? Porque foi na selección masculina. Pero bueno, é un avance e abre as portas para que novas faafine podan xogar o fútbol nese país. Feta aquí o vídeo de hoxe, se vos gustou dadle a like, se tedes algunha pregunta deixade nos comentarios e suscribídevos.